Damos esta rolda de prensa para valorar ou para trasladarvos despois dun ano da Asamblea Nacional de Esquerda Unida na que a nova dirección fomos escollidos precisamente para facer o traballo á fronte da dirección durante os seguintes 4 anos, facer un pouco a valoración do que foi o traballo neste primeiro ano. Dende Esquerda Unida eu creo que só podemos agradecer e valorar o traballo das coordinadoras locais e comarcais da organización que durante todo este ano levan traballado para poñer en marcha os plans que deseñamos dende as diferentes secretarías e dende logo o arduo traballo por diante neste marco que temos de traballo de cara ás propias municipais, ás eleccións europeas, pero tamén o reto que nos fixamos dende a Asamblea Nacional de Esquerda Unida de poñer por diante o traballo na rúa e, dende logo, o posicionamento político e o programa desta organización. Nese sentido, creo que temos que valorar de maneira moi positiva pois toda a actividade que fomos facendo durante os últimos meses para posicionar esta organización perante, dende logo, a situación dramática que sufren as pensionistas e os pensionistas no noso país, o discurso e a discusión que mantivemos en torno á necesidade dun modelo de financiamento autonómico para Galicia, para o resto de comunidades autónomas, con eses actos, esas actividades que programamos, a discusión tamén sobre o que ten que ver co resto de aspectos económicos no noso país, o posicionamento claro e nidio de apoio á loita feminista. Tivemos durante este ano bastantes actividades, fundamentalmente en torno ao 8 de marzo, que deron a esta organización un posicionamento claro a prol desas loitas feministas e, dende logo, a actividade e o traballo en torno a outros, aspectos políticos menos cotiás, como pode ser o aspecto internacional. Tivemos actividade en torno a Siria fai tan só uns meses, tivemos tamén discusión sobre o papel dentro de Europa e do Parlamento Europeo, e eu creo que neste ano de actividade o que podemos facer balance dende Esquerda Unida é que estamos intentando poñer en práctica, eu creo que con éxito, estes plantexamentos co que nos presentamos a dirección entrante á Asamblea Nacional, trasladando que o relevante era recuperar o discurso político nun momento en que tocaba deixar de mirarse o embigo, deixar de mirar para dentro e poñerse á fronte de trasladar respostas e propostas á situación económica, política e social que está a sufrir a maioría da clase traballadora no noso país, que dende logo de pobreza, de exclusión social e de precariedade laboral. E, como non, evidentemente, a necesidade de trasladar esta proposta aos ámbitos máis puramente de confluencia e máis puramente electorais nos que traballamos e participamos. Nese sentido, a última vez que trasladamos unha conferencia de prensa foi precisamente para falar de que íamos poñernos a traballar tanto nas propostas políticas como nas primarias de Esquerda Unida. Con referencia a esas propostas políticas, esta fin de semana, Izquierda Unida celebrou en Madrid o inicio do que é o arranque do programa electoral, no que estivemos traballando tamén compañeiros e compañeras de Galicia nas propostas a nivel municipal que se van a trasladar ou que se van a levar aos diferentes concellos de toda España nas vindeiras eleccións municipais do ano 2019 e que terán que ter un traslado e un debate específico en Galicia na realidade dos nosos concellos, tanto daqueles nos que participamos de gobernos como aqueles nos que estamos na oposición e mesmo de todas as zonas nas que aspiramos a ter representación. Ese traballo de proposta política creo que é o máis relevante e é fundamentalmente o que queremos trasladar. Eu creo que nun momento no que temos que felicitarnos polo paso dado adiante, coa expulsión do Goberno central dese partido que representa a corrupción no noso país de maneira clara, desa presidencia do Goberno inmersa en diversos casos de corrupción. Creo que, ademais, se abre o tempo de traballar na proposta política e temos que felicitarnos tamén por ese anuncio que agora nos vai a trasladar o secretario de Organización, feito tamén a fin de semana por Izquierda Unida, por Podemos e ECO, que afianza o proceso de confluencia política que estamos traballando dende o ano 2012. Sí, bos días. Trasladarvos un pouco o contido, un pouco tamén como entendemos dende Galicia o marco que vai dar este acordo, que por ahora é unha declaración conxunta, pero que xa contén bases importantes do que vai a ser o acordo político entre Podemos, Esquerda Unida e ECO. En primeiro lugar, decir que isto era un dos traballos que esta Federación de Izquierda Unida, Esquerda Unida en Galicia, levábamos anos reclamando, adiantarnos ao proceso das municipais con acordos políticos amplos,
como fomos quen de facer en Galicia no ano 2015. En ano 2015, Esquerda Unida, conxuntamente con outras forzas políticas, nomeadamente con a Nova, que é unha das forzas coa que compartimos espacio onde fai moitos anos, pero tamén con mareas municipais como Ferrol en Común, Marea de Vigo e outros espacios municipais de pequenas e grandes cidades de Galicia, fixemos un acordo político que foi unha coalición electoral coa que concurrimos no ano 2015, que fomos quen de constituir máis de 85 candidaturas en todo o país. Para nós era moi importante naquela altura que ese acordo pioneiro no conxunto do Estado, que era o acordo da coalición Son, se repetira tamén no conxunto do Estado. O acordo destas tres forzas é un acordo marco xeral no Estado que nos vai a permitir, polo menos, afrontar tamén o proceso das autonómicas con un proceso análogo nas municipais. Un dos problemas que detectábamos no anterior proceso era a disparidade. Votábamos candidaturas de Unidade Popular nas municipais onde íbamos agrupados e a dificultade das autonómicas de votar separadamente. Esta vez, o acordo, sabedes que hai un acordo para o conxunto dos procesos electorais que imos a vivir, é dicir, para municipais, para autonómicas e para europeas. E o que sí queríamos dar un pouco de información é que significa isto para a Esquerda Unida e que significa para Galicia. No ano 2015, Izquierda Unida tamén tiña acordos amplos no ámbito do Estado, pero en Galicia nos tiñamos construídos espacios de unidade popular, nomeadamente as mareas, e vamos a respetar, obviamente, esa realidade preexistente. Alí onde temos construídos espacios de unidade popular, alí onde hai espacios consolidados de unidade popular que nos representan a todos, alí onde quera estar Podemos e alí onde quera estar Esquerda Unida, alí estaremos conxuntamente co resto de compañeiros da Nova, compañeiros de Marea Atlántica, compañeiros de grandes alcaldías e compañeiros de magníficos grupos municipais. Aí é onde nos vamos a estar e, polo tanto, nos o que temos é un acordo marco xeral que, obviamente, haberá que trasladar a realidade de cada territorio. Nos en Galicia vamos a respetar estes espacios, vamos a permitir tamén, como permitiu o acordo do ano 2015, que as forzas políticas que queiran representarse dentro das súas marcas e súas siglas poidan facelo. Na comarca de Vigo, no que é a contorna da comarca de Vigo, hai moitos concelleiros e concelleiras de Esquerda Unida que, obviamente, mellor queren repetir como Esquerda Unida, e se non hai espacios de unidade popular, nos imos a presentar. Esquerda Unida vai concurrir ás eleccións en Galicia, en aqueles sitios onde non se poida ou non haxa mimbres para construir a unidade popular, pois seguiremos mantendo a nosa marca como levamos facendo 25 anos e consideramos que forma parte do patrimonio político tamén deste país. Pero nós o que queremos é recuperar todo o que temos traballado no ano 2015. Queremos tamén que haxa unha negociación importante e fraterna para tamén cambiar a correlación de forzas das diputacións provinciais. Aquí ha habido unha sustitución de diputacións provinciais do PP por un bipartito que nas políticas clientelares das diputacións provinciais sigue facendo exactamente o mesmo, non hai ninguna diferencia na Diputación Provincial de Pontevedra gobernada por Carmela Silva, que gobernaba por Louzán, e nos pensamos que non chegaron os cambios ás diputacións, e tamén queremos que este proceso de cambio político chegue tamén a uns mecanismos que obviamente non estamos de acordo, pero que, por desgracia, xestionan gran parte dos recursos dos concellos. Este acordo para nós tamén, obviamente, abre un traballo colectivo con Podemos Galicia que consideramos necesario e importante, tamén con Equo, pero, dende logo, nos vamos a seguir traballando nos espacios nos que temos construído no ano 2015, que son as mareas municipais, en aqueles sitios onde non hai unidade popular, cidades como Lugo, onde non existe esa unidade popular, vamos a traballar por que haxa suxeitos políticos, de verdade, que traballen na unidade popular, utilizando tamén as candidaturas xa preexistentes de Izquierda Unida para a incorporación dos compañeros de Podemos, e entendemos que eso é o que vivo Esquerda Unida Galicia, a construir unidade popular, e temos demostrado que estamos nesta aposta, nesta proposta política, e para nós vai a ser unha parte importante. Remado tamén que vamos a poñer unha das cuestións centrais en riba da mesa de elaboración programática. Xa hai algúns acordos moi concretos en materia de política programática, porque non é unha cuestión meridiana. No ano 2015 moitas candidaturas as tivemos que facer moi rápido, con pouco tempo tamén para traballar, e creemos que agora, con un ano de antelación, podemos ir traballando en programas moi ambiciosos tamén para, precisamente, poder chegar aos gobernos cun programa suficientemente sólido que nos permita non ter sustos cando vamos a xestionar e gobernar, ou non atoparnos tamén, obviamente, con políticas que nos impiden desenvolver gran parte do programa.